Un ano despois de que o Concello da Pobra iniciara o proxecto de aproveitamento de excedentes agrícolas, os participantes veñen de constituir a Asociación Agro da Pobra. Trátase dunha entidade sen ánimo de lucro que busca promover o cultivo ecolóxico non só das hortas privadas, senón tamén dos bancais colectivos cos que contará na zona de Laxe, en Cabío. É concretamente moi cerca da praia de Cabío, un sitio que se chama Alaxe, que antes había aí, bueno, estaba totalmente cultivado, hai moita agua, de feito agora está prácticamente inundado, non? Porque non estaba canalizada para darlle salida e todo eso. Pero antigamente me recordo que aí hasta plantaban cacahuetes, non? Moita xudía, había de todo. É unha zona que está moi abrigada, é moi soleada, o sol hai prácticamente todo o día, é un sitio estupendo para cultivar. Antes estaba eso, non había unha finca sin cultivar, agora non hai ninguna que este cultivada ahora mesmo, está todo abandonado por completo. Bueno, xa que nos cederon eso, vamos a empezar a, sobre todo, conseguir que se vá animando a unha xente máis a cultivar. Para dar a coñecer esta nova entidade e implicar a máis xente no proxecto, programouse unha serie de charlas informativas polas distintas parroquias. No Vilariño o día 8, na Angustia o día 9, en San Isidro, no local da Comunidade de Montes, o día 10, en Santa Cruz o día 13 e na Ribeiriña o día 14. Ali presentaremos a asociación, presentaremos o proxecto de excedente agrario e a Asociación Agro da Pobra. Como complemento, o Concello organizará por segundo ano consecutivo unha nova edición do Obradoiro de Iniciación á Agricultura Ecolóxica, impartido polo colectivo Sachos á Rúa. Vamos a empezar, como dicía, para a semana, os días 15 e 17 de febreiro, e logo 22 e 24. En total son 4 días de teórica, e a continuación dos días de teórica teremos días de práctica que dependerá da disponibilidade que teñamos e estenderémolo no tempo que sea necesario. Ademais de poñer en valor a produción agrícola das pequenas explotacións do Concello, a nova asociación busca fomentar o consumo de alimentos de proximidade, xerando así actividade económica na propia vila.